Moi boas. E parabéns, por certo, a todos aqueles que non tendes vacacións. Facedeme caso, están sobrevaloradas. Hoxe na clase progre lévase non ter vacacións. En fin. Normalmente cando falo, solo falar en primeira persoa. É dicir, somos, facemos, queremos. Falar en primeira persoa é algo que fago desde moito tempo e intentamos, con eso, non quedar excluídos do que falamos. É dicir, se somos bos, somos bos. Se somos malos, somos malos. E eu, como non pode ser de outra maneira, non podo quedar ao marxen do meu propio pensamento. É dicir, son malas, a xente é mala, a xente fai, a xente... Non. Somos, facemos. É sano falar en primeira persoa. Ou eso penso, dende a miña ignorancia. Eu doulle voltas á cabeza e hai temas que me fan lembrar tempos pasados. Por exemplo, cando era un rapaz, un neno, non era non tiña pelos, era un neno, 13, 14 anos, mellor igual me sale algún pelo. Tocaba gaita e lembro un gran mestre de gaita, non o dubido, un gran mestre de gaita, pero unha pobre persoa, para min, non vou dar nombres. Un gran mestre de gaita, pero unha moi pobre persona. E recordo que cando non estaba o noso mestre, pois estaba o noso mestre, non o facía. Ele aproveitaba cando nos miraba a min e o meu compañeiro, con 13, 14 anos, e non estaba preto o meu mestre, viña e collenos a gaita, quitábanos o punteiro, non éramos rapaces, non sabíamos como actuar, entón quitábanos o punteiro, aquel mestre de gaita, e tocaba, e criticábanos o mestre, que non sabe afinar, isto está mal, isto está non sei que, un gilipollas. Así de claro, un gilipollas. Por que un gilipollas? Porque iso non se fai, iso non podemos facelo. Eu non podo, non teño ningún dereito, nin ético, nin moral, nin a maestría que poidas ter, che dá ningún dereito a ir a ningún gaiteiro de ningún grupo a ver como ten o instrumento e moito menos a criticar o traballo do seu profesor. Non teño ningún dereito, non hai título universitario no mundo que me dé dereito a facer tales cousas. Comigo fixeron. Non lle teño ningún tipo de senreira a ese gran maestro que ainda está vivo. Ningún. Pero, claro, teño lembros, acórdome do que pasou e sei o tipo de persoa que foi. Non sei o que será hoxe, non? Sei moito del, pero bueno, a zorra cambia de pelo, pero non de mañas. E hoxe seguimos facendo. Hoxe hai grandes mestres que asoballan no personal, que non teñen unha palabra de agarimo, que todo está mal. Todo o que fan os rapaces está mal. Está un rapaz aprendendo a tocar, iso está mal. Iso está mal. Por que está mal? Que somos nós para estar a dicirlle a xente que está mal? E se algo está mal, hai que ter, ou penso, que hai que ter a serenidade de dicirlle a xente de vos xeito que iso está mal. Como vos estou dicindo agora, iso está mal, non podedes facer iso. Non podemos estar tocándolle os huevos a xente porque non fai o que nós queremos que ten que facer. Non podemos. Eu podo dicirlle a esos mestres esta experiencia que eu tuve de que me afectou moitísimo e non deixei de tocar a gaita ou non lle espetei na cabeza porque Dios non quiso. Pero eses retrancos que metemos no medio dos pés dos rapaces non axudan en nada a que collan ánimo, a que collan... A ver, calquer persoa que está empezando a tocar a gaita ten ganas, ten ánimos, e incluso algún cos poucos coñecementos que teñen se lle ocurre compoñer algunha peza. É
normalmente vamos e decimos, claro, está o rapaz todo contento, mira que peza fixen, compuxen esta peza, e eu podo darlle argumentos, podo dicir, cuidado co que montades, porque é moi fácil que cos coñecementos que tendes, que son poucos, poidades estar pisando pezas que xa hai, ou facendo cousas raras, non? Pero hai que decir as cousas de outro xeito, con un pouco de cariño. O que non podemos dizer, iso non vale, despreciar. Por qué? Porque despreciando a ese alumno que ten unha ilusión enorme, estamos fundindo, estamos... É como se colléramos polo jañote e o estuveramos afundindo. Como se che ocorre facer iso? Eu recordo unha vez, recordo unha vez con un tipo que quero moito, moitísimo, e que é moi culto e que ten lido miles de libros. Unha vez recordo que se me ocurriu aconsellar un libro, eu lera un libro e aconselleiro, coño, leste isto? Non, non li, joder, este ale que está bonito. Montamos unha bronca enorme porque como se me ocurría a min, un burro, aconsellarlle un libro. Este, pois, a ver, que queres? Mira, fai nada que empecé a traballar a rascar na madeira e eu conto vos a miña experiencia, digo, fago así, pode vir un carpintero e dicir, mas un burro, non teño puta idea. A ver, que xa sei que son un burro e non teño ni puta idea, pero relájate, fulano, relájate, ti faz o teu, eu fago o meu, e non pasa nada, vamos a vivir os dous. Que parece que, aunque sabe, non se lle pode dicir nada, todo está mal, como lo saben todo, xa son amigos de sabelo todo, que non lle di nada. Entón, como un lacayo, un jaiteiro que acaba de empezar, pode compoñer unha peza. Non pode ser. Compoñer unha peza só está ao alcance dos deuses, dos fenómenos, dos titulados, dos listos. Porque, claro, a plebe non pode compoñer pezas, como a compoñer pezas. Deixar a xente tranquila. Deixar a xente tranquila, a xente ten que ter ilusión, non podemos facerlle perder a ilusión. A min sempre me vienen os alumnos, oxo, que tal, mellor un alumno un petardo, non ten ritmo e tal, pero que son eu? Eu teño que animalo, dicir, a ver, ven para cá, vamos a tocar, vamos a intentar. E se colle un tambor que quer tocar o home, non dá a tocar o tambor, pois poñele un bombo na man. E se non dá a tocar o bombo, porque non é arrítmico, pois mételle unhas piñas, e cando estemos tocando, pois intento polo nunha esquiniña que non escarallo o grupo, pero fulano ali cas piñas, chinquere, por que lle vou decir eu, ti non vales pa música? É dicir, profesores, maestros, como lle vamos a dicir, ti non vales pa, pero que somos nós? Ou a peza que faz, dademos conta de que estamos facendo o ridículo. Si o rapaz ou a rapaza dentro duns anos resulta que despunta e sale pa diante, fai cousas bonitas e chega a ser un maestro, entón que decimos? Entón que facemos? Entendedes? É dicir, temos en primeira persoa que aprender a ser agarimosos. Incluso eu que vos estou botando unha bronca, vos estou dicindo como vos atrevedes. Vos intento dicir con cariño, con ajarín, sacar algo máis que piollos da cabeza. É que ter ese cariño, ese tacto, como vos lo estou dicindo eu, con tacto, con amor, con cariño. Sacade máis que piollos da cabeza. Hai que animar os alumnos, hai que animalos, hai que rirlle unha gracia, hai que propoñerlle cousas, darlle uns argumentos, pero iso non vale. Iso non vale. Nesta tesitura acabamos sendo unha panda de gilipollas. Eu póñome no medio. En fin, rapaces, moita paciencia e cair da burra de que o mundo é así. O mundo é así. O mundo non está en pouparnos. O mundo non está feito para que aupa, suso. Non, o mundo está para jodernos. O mundo está como vas a upar. Como un pobre vai a ser máis que outro pobre, ou pode ter a oportunidade de salir da nosa pobreza mental que temos. Non pode ser. É como aquel rapaz que ten un monte de amigos e están metidos na droga, así de claro. E entón, esa propia amistade é unha cadea
que os ancla a seguir estar metidos na droga. Porque, claro, un rapaz que está cos compañeiros e todos fuman porros e todos beben e todos lle mandan un tiro de fariña, pois iso é o normal. Entón, como vas a salir de aí si estamos todos? O mundo non está para iso. Non está para alouvarnos, para levantarnos, está para jodernos. Entón temos que ser finos e saber que nos van a caer hostias por todos lados. Rapaces, nos van a caer hostias por todos lados. Entón, ilusión contenida para nós é cando fagamos algo, cando fagamos unha peza, ter cuidado que yo decides. Tendes que ter cuidado, non lle dicir a calquera. Por moi bo que vos poida parecer, porque vades salvar un hostiazo. Hai quen ten pedagogía para explicarnos que isto pode estar ben ou pode estar mal e vamos a intentar, tal como fixeche, facelo, vamos a arranxar por aquí porque ocorre isto, a decir isto non vale, iso non vale para nada. Pois así é. Penso que as vacacións están sobrevaloradas e se cadra algún deberamos ter algo máis de vacacións para estar tranquilos, para parar un pouquiño e pensar no que estamos facendo. As vacacións son moi útiles, sobre todo se cando collemos esas vacacións facemos por relaxarnos, por estar tranquilos, por ver o noso alrededor, o mundo como está a correr e darnos conta que nós formamos parte dese mundo que está a correr e darnos conta que hai que deixar de correr, hai que parar, pousar os pés no chan e intentar ofrecer a mellor cousa que podemos ofrecer: agarimo, cariño, comprensión, amistade. Tontería non. Tontería sobra. Tontería sí que está sobrevalorada a tontería. En fin, ánimo a todos, listos, afinar un pouquiño que non todo listura nesta vida. Veña.